Imos con información deportiva. Importante vitoria da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. O conxunto feminino protagonizou unha remontada en Tomiño, onde lle deron a volta a un 2-0 en contra para sumar 3 puntos vitais na loita pola permanencia. O encontro enfrontaba dous equipos igualados a puntos na clasificación e iso notouse nos primeiros minutos, con moita igualdade sobre o terreo de xogo. Porén, o vento xogou a favor das locais que foron gañando metros e encerrando as boirenses no seu campo. No minuto 25, Carla aproveitou un balón rexeitado para adiantar ao Tomiño. E xusto antes do descanso, un potente disparo ampliaba a vantaxe das pontevedresas, deixando o partido moi costa arriba para o equipo dirixido por Miguel Ramos. Pero tras o paso polos vestiarios, chegou a reacción da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. As barbanzas saíron decididas a marcar canto antes e non tardaron nin 2 minutos en recortar distancias grazas a Patricia. O gol deulle confianza ao equipo, que mellorou na circulación do balón e comezou a xerar ocasións. Laura asinaba o empate e 10 minutos despois, a Antía culminaba a remontada transformando un penalti que poñía o 2-3 definitivo no marcador. Con esta vitoria, a Escola de... Con esta vitoria, o equipo feminino de Boiro dá un paso firme cara á permanencia. O próximo compromiso será dentro de 2 semanas fronte ao do Maio, equipo que ocupa postos de descenso.